Adiós. Boas tardes, son Federico do Hotel Quinta da Auga. Vamos a facer unha receta de xouba de Rianxo para conmemorar a festa. Bueno, vamos a presentar unha xouba marinada sobre crocante de arroz. Os ingredientes que vamos a necesitar son xouba de Rianxo, inda que neste caso viñan un poquiño grandes porque, bueno, había dificultad para conseguilas, de feito creo que se aplazou a festa por eso. Sal e azúcar a partes iguales para a marinada. Aí tamén lle rallamos un poquiño de limón ou outro sabor se queremos, algunha erva ou non, o que queramos aromatizar. Tomates, estes son de Tordoia, que me trae aquí un cociñeiro que traballou aquí e ahora traballa cultivando, que se chama Cristian, son moi bons. Isto é un rábano, é bastante dulzón, non pica, está moi ben tamén. Pasta de wasabi, mayonesa, zumo de limón para facerlle unha salsiña. E aquí temos un arroz de choco, que é un arroz de choco normal e corriente, feito con un pelín menos de sal, porque vámoslo a secar, a triturar e a fritir para facer o crocante. O primeiro que vamos a facer é deslomar a xouba para que nos queden os lomos limpios, sin piel ni espiñas, para poder curalos na sal co azúcar. Con un cuchillo que corte moi ben, desde a base do cuchillo hasta a punta, deslizar todo ao largo do lomo e sacar o que é a espiña limpia. Desde a base do cuchillo, arrastrando todo ao largo da pulpa. As espiñas laterales. E máis, se nos queda algún cachiño de cola, como pode ser aquí. Esta sería a parte da barriga, vamos a quitar toda. E agora, con unhas pinzas de quitar espiñas de peixe, vamos a quitarlle algunha espiña que teña aquí polo medio. Teño alí un cacharriño con agua para que a pinza volva a quedar limpia. Pois daremos a volta e quitaremos a piel para que a marinada poida entrar mellor e ademais en boca sempre quedará mellor. Collendo con cuidadiño unha esquina que este un pouco levantada, vamos tirando a modiño e xa sale. O seguinte paso sería colocar os lomos nunha pequena capa da sal mezclada co azúcar, en este caso pois unha pouca de piel de limón rallada, aí ben colocadiños, e poñemos outra capa por encima. Isto vámoslo a guardar na nevera sobre 2 horas para que lle saque un pouquiño de, se curen un pouquiño, e depois lavarémolas ben lavadas e fritarémolas con un pelín de aceite. Ahora vamos a ir cos tomates cherries, que simplemente os fixen un pequeniño corte aquí, os escaldei 30 segundos en agua fervendo, os tirei en agua con hielo para que haya un choc de climático, digamos, e den ben a piel, peleinos un pelín de sal e azúcar. Téñoos aquí no forno xa. Estiveron secándose pois, a unha temperatura de 120 grados, máis ou menos, pois unha horiña ou así, hasta que este seco. Podémoslos ter en calquer outro sitio así un poquiño quente, que se va secando un poquiño a pouco igual. O siguiente plato así elaborado sería pois, facer un arroz de chocos. Aquí puxémoslo ben bonito, pero bueno, con que quede un arroz de chocos caldoso, sabroso, pero xa dixen antes, con poquiña sal, porque ao secarse vai coller moita. Sería facelo normal, trituralo, e unha vez triturado por unha turmix ou algo así, metelo entre dúas capas de papel de forno e estiralo ben finiño, pois como 2 milímetros de grosor. E despois poñeremos ese papel a secar ao aire libre pois un día, dous, hasta que deixe de estar blando. O resultado pois sería este e só nos quedaría pois fritilo. Vamos a pasar a fritilo e vemos como infla e sufla. Vamos a metelo en aceite de oliva a 180 grados, 190, ben quente, para que sea sumergilo e sacalo moi rápido. Aí vemos como empeza a inflar e incluso cambia de forma. É importante facelos a modiño, un por un, escorréndoos ben, e poñémolo sobre un papel de frituras. Vale, o último paso sería lavar a sardiña que xa temos aquí curada, secala ben e proceder a montaxe do plato. Aquí teño xa a salsa montada, que é a mayonesa de bote, porque en cociña non está permitido facer a de huevo crudo e, como dixemos antes, o limón e o wasabi. Comí un par de lomos de xouba. Lavalos ben lavadiños. É importante quitarlle todos os restos de sal, porque senón vaise notar, é dicir, xa ten toda a sal que necesita. Rompemos un trozo de crocante que fixemos. Colocamos un par de tomates cherries. Poñémoslle a xouba encima, ben colocadiña. A nosa maionesa que temos preparada. Vamos a ser generosos, que dalle moi bo sabor. Unhos brotes que temos aquí de orégano fresco. Así. E unhas láminas finiñas de rábano deste dulce. Bueno, pues vamos a servir logo este plato para un invitado. Pois esa é a nosa proposta. Xouba de rianxo marinada sobre tomate cherry e crocante de arroz de chipirón con unha maionesa de wasabi e rábano. Desexamos que isto vaia mellor e se pode celebrar a festa de Rianxo, pois, como ten que ser.